Crees que no panorama audiovisual e gestión cultural, etcétera, hai como moito minifundismo no sentido de que todos estamos ao noso e hai como moitos pequenos, non digo poucos grandes, pero que hai un tamaño intermedio no que poderíamos optar a cousas xuntos, aí xurden un pouquiño iniciativas como o Pontap, e crees que ás veces costanos un pouquiño coller e chamar ao do lado de decir podémolo facer xuntos en lugar de ir por separado e poderíamos optar a cousas máis grandes? Eu traballando no Galpón Lab, que a nosa idea era poder crear lazos, poder crear un pouco de presión para loitar por cousas juntos, para non ter que pasar todos polos mesmos tropiezos, que me roubaran proxectos por ir a presentalos a X sitio. Cantas veces che pasou por non facer ben un presuposto, por non presentalo a la persoa adecuada? Vale, sí, colaboran contigo nun dos proxectos, pero logo prefiren montarse pola súa conta e intentar montar como o seu club en vez de pillar esa filosofía de imos a facelo todos xuntos. Eu non estou a ganar nada por intentar facer que todos o fagamos xuntos, solamente colaboración.